poder, de que non sei, serie de educación. Bueno, nada, borra isto, xa me estou liando moito. Ola, son Manu, son un membro do equipo de administración de Nos Oposicións. Estamos aquí para estrear a nosa sección, o consultorio de Nos, na nosa canle de YouTube. Ao longo desta semana deixástenos polas redes sociais varias preguntas que recollimos para facer este vídeo para estrear esta sección. Por lo tanto, imos comezar primeiro coas de educación, xa que neste último mes nas que, onde máis incertidumbre houbo, coa saída á luz do borrador do Real Decreto que modifica o acceso á función docente. Por lo tanto, comezaremos con educación e faremos outro vídeo para o resto de especialidades, tanto de Sergas como Xunta, institucións penitenciarias e diversas especialidades que nos consultades. Segundo o borrador da convocatoria que publicaron varios sindicatos, sí, cambiaría o número de bolas, tanto en secundaria como en mestres. Digamos que en secundaria pasarían de escoller entre 5 temas a escoller entre 4, e en mestres reduciríase un tamén. Pasarían de escoller entre 3 a escoller entre 2 temas. Sí, puntuarían os dous, tanto de infantil como de primaria. Habrá que ver cando se publica a convocatoria que puntuación che darían por cada un, pero sí que che variarían os dous contratos. Pois polo momento é imposible confirmar algo ao respecto disto, xa que as ofertas de prazas son anuais e tampouco temos ninguna información que garantice que vai haber ofertas en 2023 e 2024. Todo fai indicar que sí, e que se levarán a cabo xa coas modificacións publicadas no borrador do Real Decreto que modifica o acceso á función docente. Pois non sería preciso. Se a túa titulación é afín á especialidade a que te vas a presentar, solamente con presentarte xa quedarías en listas. Obviamente, canta máis nota saques, máis arriba quedarás, pero dito, non sería preciso aprobar para quedar en listas. Se polo contra a túa titulación non fose afín á especialidade a que te presentas, aí neste caso non quedarías en listas, sino que terías que aprobar a primeira proba da fase de oposición. Normalmente non, xa que ese exame, polo menos o primeiro exame da primeira proba coincidiríache na mesma data, por lo tanto non sería posible. Únicamente o ano pasado, que foi cando, por mor da Covid, pois as especialidades foron en días distintos para evitar aglomeracións, pero normalmente, como tónica habitual, os exames serán sempre no mesmo día, polo menos como vos digo, o primeiro exame da primeira proba. Nas oposicións deste ano 2022, e segundo o borrador da convocatoria que publicaron recentemente algúns dos sindicatos, todo fai indicar que a fase de oposición contaría 2/3 sobre a nota global e a fase de concurso contaría o tercio restante. Pois os méritos habría que telos antes do último día de peche de instancias, porque xa a partir de aí xa non nos contaría. Habría que presentalos unha vez se supere a primeira proba. O tribunal pois dará o prazo que estime, en ese prazo que dá o tribunal pois habería que presentalos. Pois solamente con psicopedagogía non te acreditaría ir por esta especialidade, xa que precisaría ser mestre. Non te poderías presentar ás oposicións de mestres sen selo. No caso de que sí que foras mestra, pois sí, ter psicopedagogía sí que te habilitaría sería titulación afín para quedar en listas de PT ou de AL. Non contaría, xa que a función do máster é habilitarte para a docencia. Ademais, é un requisito indispensable, por lo tanto non che contaría precisamente por isto, por ser un requisito indispensable para poder presentarte.